Bo día a todos e a todas. Da comezo o pleno extraordinario do 30 de decembro de 2020. Punto número 1 do día, aprobación conta xeral 2019. Informa a secretaria. Imos un pouco fora de prazo porque fomos un pouco fora de prazo para o tema da comisión, non agora, porque a data límite para aprobalo en pleno é o 8 de xaneiro e temos tempo para rendir ata o 22 de xaneiro. Moitas gracias. Primeira roda de intervencións. Naide. Segunda roda de intervencións. Ninguén. Moi ben. Sen Sardiña. Sí, moi brevemente sobre a conta xeral. Bos días a todos e todas. Quería comentar algunhas cuestións moi brevemente. En relación á execución, que é a conta xeral do pasado exercicio, como todos os anos, consultamos os mandamentos de pagamento. Vimos algunhas cousas que non nos gustaron en canto a que se pagaron mandamentos sen ter engadido que era a relación de asistencias, por exemplo, a órganos de membros da corporación. Iso chamounos moita atención porque non eran para nada algo habitual. Entre outras cousas, aparte que cando hai un mandamento e ese mandamento vai relacionado con unha obra, un servizo, o que sexa, o normal é que vai engadido tamén a factura para saber a que se está referindo, non? Porque normalmente o mandamento ten un título e a factura ten un maior detalle, un menor, ou depende, para comprobar simplemente, non? Entón, nese labor sí que nos atopamos con unha serie de dificultades que agardamos para que vindeiras contas xerais que se enmenden ou que se facilite un pouco esa consulta, non? Ou se establecen outros mecanismos para a consulta do que as facturas, os ordes e todo isto, non? Entón, nese sentido, sí que vemos algunhas deficiencias con respecto a contas anteriores e queríamos deixar de manifesto esta situación. Por outra banda, dicir que é unha conta xeral continuista con respecto aos exercicios pasados en consonancia con o noso voto en anteriores, tamén seguiremos votando en contra, nada máis, é un posicionamento político. Moitas gracias, señor Sardiña. Realicemos a votación deste punto. Votos a favor? En contra? 1. Abstencións? 3. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 2, orzamento 2021. Informa a secretaria. Presentaste para aprobación o proxecto de orzamento de 2021 xa dictaminado e con toda a documentación que se prevé na Lei de Facendas Locais. Moitas gracias. Como xa comentei na Comisión de Facenda, este ano o presuposto ten unha cifra de 3.055.016 euros, con 33, un incremento respecto ao ano anterior, que ven fundamentado basicamente a inyección de cartos da Diputación da Coruña. De acordo? Abrimos a ronda de intervencións. Primeira ronda, Xavier. Bo día. Desde o Grupo Municipal do Partido Popular de Cabanas temos serias dúbidas sobre estes orzamentos que presenta o Grupo de Goberno para o ano 2021. Gustaríanos, se pode ser, que o señor alcalde nos resolva algunhas das dúbidas que temos ao respecto. Xa que, unha das cousas que non podemos entender é que os investimentos reais sexan de 122.800,69 euros, cando por parte da Deputación, a través do POSPLUS, superanse os 300.000 euros da achega. Como é posible que un concello sen débedas non sexa capaz, cun orzamento de superior a 3 millóns de euros, de chegar a unha inversión real do 4,5%? Nin sequera de chegar a esta cantidade. Consideramos así tamén como estes orzamentos non mellorarán a situación dos viais públicos en canto a súa limpeza e o seu mantemento, que é unha das principais queixas que nos achegan os veciños.
Tampouco atopamos ningún proxecto novo cos fondos que envía a Diputación Provincial para os Servizos Sociais. Con todo, o que sí que nos chama a atención é que a partida de festexos públicos medra ata os 17.000 euros. Como cambian as cousas dende que están no goberno, posto que xa nos nosos orzamentos parecíanlles desmesurados os 14.000 euros que ian destinados a esta partida, pero agora cambia totalmente o asunto. Poden explicar a que se debe? Tamén temos que recordar ao alcalde se xa se esqueceu das promesas que fixera cando estaba na oposición de que levaría o saneamento á parroquia de Santa Cruz, por exemplo, xa que non ten pensado licitar nin 100 metros. E outra das dúbidas que surxen é sobre a escola laica. Realizouse a súa mellora a través de dúas fases, pero cando chegaron vostedes ao goberno parece que se lles remataron as ideas. Que teñen pensado facer con elas? Gustaríanos, se pode ser, que nos explicara estos asuntos. Gracias. Muchas gracias. Turno de palabra, señor Sardiña. Señor Sardiña. Sí, bons días outra vez a todos e a todas. En canto ao orzamento municipal, presentamos 6 emendas parciais ao ditame da comisión, que non sabemos se se vai realizar o debate en conxunto ou cal é o procedemento, porque non se nos explicou. Primeira cuestión. Pode facer agora, se quere, as emendas, explicalas, e despois realizamos a votación das emendas. Vale. Bueno. A mí gustaríame quedar claro, porque, claro, unha cousa é a intervención sobre o orzamento xeral, o orzamento sobre o conxunto do orzamento, e outra é o debate das emendas particulares, pero, bueno, vostedes saberán. Unha cuestión básica previa, é dicir, como sobre o orzamento, non? A pesar do que, bueno, é unha evidencia que o orzamento de Cabanas pois depende en gran medida, xa como dixo o compañeiro do Partido Popular, da oposición, que efectivamente incrementase, é o mesmo alcalde, incrementase o orzamento grazas a subvencións externas, é dicir, non por fondos propios, nin por mellora económica, nin de recadación, nin de ningún outro tipo. Por lo tanto, un orzamento pois altamente dependente de subvencións externas, non? E isto pois representa unha eiva, porque o que foi a suba do IBE no seu momento, actualización, etcétera, e a suba de tasas que se produciron en legislaturas anteriores, pois non cobren o que son as demandas esenciais de servizos básicos que demanda a cidadanía, non? Estamos falando tanto de abastecemento, como de saneamento, como de acceso rodado, iluminación pública, etcétera. Neste caso, volvese a mostrar cales son as principais eivas da previsión económica anual, non? E volvemos a detectar incluso ingresos inflados, porque xa en pasadas sesións de orzamentos vimos como incrementaban realmente a partida de recadación, de ingresos por licenzas, e cando non se chegaban a recadar as suficientes contías en exercicios anteriores. Este orzamento segue esa tónica e non toma a realidade da situación. Agora, antes era unha crise económica, agora súmase esa crise económica unha crise pandémica. Non sabemos de onde van vir os ingresos por licenzas que vostedes tanto prevén aí. A parte diso, tamén incrementan outra serie de partidas de previsibles ingresos, en maior ou menor medida, non? Pero chámanos moita atención que ano tras ano, miren que xa o levamos demandando aquí ano tras ano, en canto a recadación, que había que aclarar cal é a situación do último tramo da AP9 no Concello de Cabanas, que aparece no catastro sen identificar,
cando todo o mundo sabe que entra dentro do que son as características da contribución de características especiais, polo que se están prevendo de ano tras ano 11.275 euros, ese último tramo segue sen identificar. Cando se fixe unha actualización, cando se fixe unha revisión, cando se lle actualizaron os galpóns a todos os veciños e veciñas, resulta que a Autopistas do Atlántico neste concello ten un paraíso fiscal, porque son pois moitísimos millóns, son 250.000 aproximadamente, 250.000 metros cadrados de superficie que non, parece que están pois en Andorra, ou non se sabe onde, non pagan, non existen. Cando todo o mundo sabe que a peaxe que está en Vilar do Colo pertence a Cabanas. E, nese sentido, non houbo ninguna medida de actualización de cara a ese tramo, concretamente. Entón, a nos gustaríanos que o goberno local, aparte de dicir que dependemos da Diputación, que faga os seus deberes e demande a recadación que corresponde a todo o mundo por igual, non só os veciños, senón tamén as grandes empresas que se lucran a conta das nosas viaxes pola AP9. Cero medidas nese sentido. Ademais, chámanos moita atención dúas cuestións. En canto á recadación 3, unha é menor, pero fundamentalmente son dúas. As únicas dúas partidas onde se nota a pandemia resulta que van ser a recadación de plusvalías, que se incrementa aproximadamente un 60%. As plusvalías son por herencias, por compravendas, por estas cousas todas. E despois, a outra partida que tamén se incrementa moitísimo é a de multas, que increíblemente houve un incremento efectivamente de multas neste pasado exercicio, que recoñecemos, pero dáse un incremento do 150% con respecto a 2020, é dicir, máis de 30.000 euros en multas. Entón, o fundamental ou a situación que é máis evidente en canto a cambios de ingresos son estas dúas partidas. E chámanos especialmente a atención. Bueno, aparte da actualización menor da ocupación de mesas e sillas, que incrementan 1.000 euros, de 6.000 a 7.000, causa, evidentemente, da aprobación da ordenanza correspondente. Entendo eu, é unha consecuencia. E, polo tanto, aí soben, inda que baixan despois en postos e barracas, pero que son as feiras, a instalación de postos e telderetes nas feiras, que aí baixan 1.000 euros. En compensación, non sabemos realmente. En canto a construcións e instalacións, houve un 46% menos de recadación no presente ano 2020 e non sabemos como se pode continuar coa mesma liña. Iso nese sentido en canto a ingresos. Non sabemos nada do PEXón, evidentemente, en canto a estes impostos de construcións e instalacións. O PEXón podemos seguir reiterando que, como en intervencións anteriores, en anteriores orzamentos, xa dixemos que en 2019 non ia estar, en 2020 tampouco, en 2021 tampouco, polo que estamos vendo. Porque as últimas respostas van na mesma liña absolutamente de evasión das súas responsabilidades por parte dos grupos de goberno sucesivos de saber cara onde vai ese documento. Entón, convertese nun gran fracaso antes de entrar en vigor, porque xa non é a crise do ladrillo vai se converter en crónica prácticamente. E o PEXón está pensado no ladrillo, non na dotación de servizos básicos, como xa levamos tamén reiteradamente demandando en relación á dotación de servizos sanitarios que nesta semana acabou finalmente estopándolle aos políticos locais nos fuciños. Era algo previsible. Desde 2018 levamos demandando servizos sanitarios. Desde 2015 levamos demandando servizos sanitarios e atopamos sempre o mesmo muro duns políticos que o único que saben é mirar polos seus intereses, exclusivamente. E iso é unha desgraza para este concello. Esa é a gran desgraza deste concello. É de verdade, abandonen a demagoxia e fagan algo máis que botar balóns fora e dicir que a culpa é de outros, cando aquí hai moito que facer. Aprobamos unha moción no pasado mes de novembro e agardo que nos poñamos todos a traballar nesa mesma dirección.
É moi importante. E iso tiña que estar reflectido nestes orzamentos. Non está. Presentamos unha emenda precisamente para telo en conta. Unha emenda para estudar a ampliación do centro de saúde. Non podemos estar pedindo un terceiro médico, que temos dereito, cando non temos un centro de saúde mínimo para albergar esa terceira consulta, coa correspondente auxiliar de enfermería, etc. etc. Onde estamos? Temos que pensar que temos que atender os veciños de Cabanas. E dende aquí podemos facer cousas. Non só chega con repartir papéis ou con decir que somos os máis preocupados pola sanidade. Hai que facer algo máis. E aí está a nosa acción política, que tamén se ten que reflectir neste documento. Nese sentido, votamos en falta tamén medidas encamiñadas a paliar a pandemia. Extrañanos moitísimo que os servizos de limpeza non teñan un reforzo necesario a hora de afrontar esa pandemia. Non podemos estar co mesmo persoal de limpeza que estaba ata agora. Iso é unha realidade. Eu, no último pleno, de verdade, que me dou pena ver a señora de limpeza botando lingua de fora porque houve un acto antes, que se lle ocurreu, non sei a que empresa se lle ocurreu esa cousa, houve un acto antes de realizar o pleno. Despois resulta que tampouco hai que cerrar a porta. Moito lles interesa a seguridade dos veciños e veciñas. Dos concelleiros xa sabemos que nada. Pero fagan o favor un pouco de mirar cales son as necesidades reais. Non complicalas en exceso e tratar de que as cousas vayan cun mínimo de tranquilidade para todos. Non é algo que non poidamos facer entre todos, é algo que nos debemos de implicar directamente e non pensar só nos nosos intereses. Estamos aquí para algo máis que para complicarnos a vida aos traballadores, a nós e a todo o mundo. E se pasa algo, que despois que pasa? E se pasa algo? Creo que era unha lección cun positivo que houve aquí no Concello. E agardo que aprenderan desa lección. Eu creo que todos e todas debemos de estar máis implicados do que estamos. E a limpeza... Se pode centrar nos Estou-me centrando, porque iso é algo relacionado cos gastos que hai que ter no incremento da... Estou no tema. Porque estou falando do incremento do gasto que hai que ter para afrontar a pandemia. Ou non o entenden? Están entendendo perfectamente. Outra cousa que non lles interesa o que lles estou dicindo. Fai falta incrementar a limpeza. Onde están as partidas? Teño que poñer nunha emenda 2 partidas específicas para a limpeza do PAI e a limpeza dos servizos municipais? De verdade? Que pode ser así? Estou falando das emendas, mas estou falando do orzamento, porque me obrigou a isto, vale? Entón é complicado explicalo. As dúas cousas por separado. Entende? Agora é a súa decisión. Neste caso, por iso pedimos incremento das medidas de limpeza, pero tamén habería que pedir incremento de medidas en canto a analíticas, análises, PCRs, etc. etc. Claro que sí. E onde están? Pensando na festa de Santa Marta, 17.000 euros, como lles dixo o portavoz do Partido Popular. Niso están pensando. Esa é a realidade, ou seja, que pensan? Que no verán vindeiro xa todo o mundo estamos vacinados e todo o mundo pode ir ás festas? Esa é a solución? Xa está. Entón, pois claro, é lógico que aí pois non teñan estas cousas tan claras, ou polo menos que as vexan de outra maneira. Para nós, por iso podemos expoñer aquí a nosa posición política, para iso nos votaron os veciños, e por iso estamos aquí, para expoñer a nosa posición política e para presentar iniciativas que tamén temos que defender no pleno, sen obstáculos. E aí teñen as nosas emendas, é dicir, reducción de asesorías, reducir as partidas de atencións protocolares, publicidade e propaganda, reducir a partida da festa de Santa Marta, tamén a emenda correspondente ás bases de execución dos seus soldos, que ao mellor é o que realmente lles molesta, pero busquen alternativas, busquen novos recursos económicos que lles acabo de expoñer no primeiro punto, cando falei. É dicir, incluir o seguinte anexo de investimentos plurianuais que vai en relación ao saneamento, en relación ao abastecemento, en relación a un plan de camiños mínimo, é dicir, porque nós somos
somos o que somos e propoñemos o que temos que propoñer, evidentemente. Dicir, o básico, que son servizos básicos. E despois, pois, tamén unha emenda proposta de acordo que tamén nos gustaría explicar na segunda parte. E nada máis, moitas grazas por esta primeira intervención. Moitas gracias, señor Sardiña. Bueno, facendo contestación á intervención do voceiro do Partido Popular. Investimentos do POS. De acordo? Señor Braje, bueno, todos os anos parte do POS, unha parte importante do POS se destina a gasto corrente. Neste caso, casi, bueno, a metade do POS que nos entrega a Diputación destínase para gasto corrente. De acordo? É dicir, non é algo que nos inventemos nós, sino que nos anteriores gobernos tamén se facía, vale? É dicir, unha parte proporcional vai para gasto corrente porque este concello pois, ten un gasto corrente bastante grande. De todas formas, aínda que no capítulo 6, en investimentos reais, non van reflexar uns proxectos que van ir incluídos dentro do POS. Este ano, bueno, 2021, temos a capacidade de poder dispoñer do remanente para certas obras que vamos a levar a cabo. De acordo? Sobre festexos, a partida de festexos se disminúe respecto ao ano anterior. De acordo? Hai en marcha, bueno, tense en mente facer algo especial para a romería este ano do 21, para facer a súa celebración. E, bueno, vai reflexado aí, en Santa Marta se disminuye canto máis podimos. Obviamente, vamos a facer algo en Santa Marta, porque creemos que ainda a pesar de estar dentro dunha pandemia, como se fixo este ano, que foron as festas de Santa Marta moi disminuídas, moi reducidas, quero dicir, os veciños e veciñas tamén teñen dereito a facer algunha actividade de lecer e de festexo con toda a seguridade posible, como se fixo este ano. Respecto ao saneamento de Santa Cruz, estamos con varios proxectos que no POS complementario van a ir reflexados de saneamento. En concreto, en este momento, o saneamento de Santa Cruz non vai ser a ampliación que se vai a realizar, pero está en mente o de Santa Cruz e outras zonas como pode ser Erís ou as Modias. Respecto á escola laica, dixo que se fixeran dúas fases, bueno, se fixeron realmente 3 fases na escola laica. Estamos ultimando, acabando de realizar os preparativos para presentar a última fase para poder empezar o funcionamento da escola laica, se a pandemia o permite, no 2021, de acordo? Así que o equipamento e adecuar as instalacións a normativas, dado que en algúns casos non están adecuadas a certas normativas de seguridade. Ben, señor Sardiña, efectivamente, presenta aquí sete enmendas que, bueno, que presentou con media hora de antelación ao pleno. De dou as gracias por presentarlas con antelación. As poden ver un poquinho así por encima, son un pouco copia e pega de anos anteriores, polo cual xa as conocemos. Bueno, as vamos a votar en contra, porque, bueno, consideramos que algunhas delas non se adaptan aos nosos presupostos, nin ao proxecto que temos de goberno cara aos vindeiros anos. Logo, bueno, leva moito populismo que tamén é algo común nas súas emendas. Seguinte turno de palabra. Bueno, para rematar, gracias aos datos que nos facilitou, simplemente decir, bueno, que estos orzamentos para o ano 2021 son máis do mesmo. Non atopamos, como xa lles comentei, grandes proxectos nin melloras nos servizos para os vecinos e vecinas de Cabañas.
cremos que deberían deixar de traballar para as redes sociais e centrarse realmente nos problemas reais que ten a veciñanza, que creemos que en estos orzamentos quedan totalmente desatendidos. Seguimos con parte das parroquias, como xa comentei, sen saneamento, e dubidamos que estes orzamentos melloren as deficiencias que hai na limpieza e no mantemento dos viais públicos. Son os seus orzamentos para os que a oposición, como vostedes creen, non pintamos nada, o que son un exemplo pois de orzamentos participativos, sen dúbida. Para vos, sí. Polo que o noso voto, obviamente, pois non pode ser favorable. Moitas gracias. Señora Ela. Ben, moitas grazas. Desde o BNG consideramos que os orzamentos que presentamos desde o Goberno local e que hoxe debatemos neste pleno son uns orzamentos realistas, son uns orzamentos adaptados á situación da pandemia e preparados para dar resposta á situación da veciñanza de Cabanas no próximo ano. Son uns orzamentos que, ademais, veñen a corrixir moitas das carencias históricas nas estimacións de ingresos e tamén na dotación de gastos para podernos ofrecer uns servizos de calidade. E tamén van un paso máis aló e lonxe de ficar impasibles ante os grandes gastos fixos que ten o Concello, como, por exemplo, pode ser o alumeado público, contemplan a realización dun estudo que nos permitirá reducir a factura eléctrica co que poderemos adicar eses cartos aforrados a outros cometivos, que é unha das reclamacións históricas que tivemos tamén desde o BNG e que este goberno vai levar a cabo. Tamén hai que pôr en valor o compromiso social destes orzamentos en materia de emerxencia social, destinados para dar resposta ás diferentes necesidades da veciñanza de Cabanas, de impulso e promoción económica, de aposta polo medio ambiente, o turismo, a igualdade, a diversidade, entre outras, e que permitirán que Cabanas poida seguir avanzando pois en programas tan exitosos como Cabanas Sostible, Cabanas Diversa, ou outros programas sociais que fixeron que o noso Concello fose avaliado polo Fondo Galego de Cooperación como Concello coa mellor puntuación de Galiza, empatados con San Sadurniño, de cara ao cumprimento dos obxectivos de desenvolvemento sostible. E tampouco nos esquecemos de proxectos e obras importantes, como a construcción do CIM, a reparación dos camiños de Chamoso, Pereiro, Horta, Reguela, o Río dos Carneiros, a humanización do areal. E xa por último, tamén quería salientar algo que tamén é bastante importante, e é que estes orzamentos seguen avanzando na transparencia e na participación. Primeiro, porque se trata dun documento moito máis lexible que os anteriores modelos, nos que había partidas tan específicas nun documento que, ao fin e ao cabo, era mudo e que facía moito máis difícil a súa fiscalización, algo que se corrixe nestes orzamentos. E segundo, porque son tamén os primeiros orzamentos que, ademais de ser debatedos polo Pleno, foron presentados a representantes das traballadoras municipais, polo alcalde e a concelleira de Persoal, e as entidades sociais a través do Consello de Participación Veciñal, seguindo con ese compromiso de transparencia e participación da veciñanza nas decisións políticas do Concello. Por todo isto, nos imos a votar a favor. Pero tamén quería responder a algunha das cousas que aquí se dixo, sobre a presentación de emendas a estes orzamentos por parte do portavoz de Marea. Nos gustaría que realmente tivese enviado estas propostas con algo máis de marxe, non media hora antes do pleno para justificar que fai antes do pleno. Non? Entendemos que desde o 18 de decembro tivo tempo abondo para facelo, se realmente o que buscase con esta presentación fose que algunha delas fose incorporada a estes documentos, e non simplemente tratar de justificar que, aínda pertencendo a un grupo supostamente de esquerdas, volva a posicionarse como xa fixo o ano pasado en contra duns orzamentos de marcado carácter social. E despois, sobre algunhas cuestións que se fixeron aquí, pois, por exemplo, o centro de saúde, podemos coincidir en que faga falta ampliar e reformar o centro de saúde, pero o principal é a dotación do persoal. E como vostede ben sabe, ou debería de saber, o persoal non é unha competencia municipal, senón da Xunta de Galiza. E sí, é evidente, fan falta máis médicos, pero tamén é evidente que hai unha demanda social para que haxa un médico de tarde. E para ver un médico de tarde non hai que reformar o centro de saúde, simplemente hai que dotarlo de persoal. E tamén, pois, nunha das emendas, xa que vostede ten a ben citarme nunha delas, realmente, eliminar a dedicación da tenencia da alcaldía, dicirlle que os salarios do tenente alcalde páganse co traballo do propio tenente alcalde. E gustame que saque vostede o tema, porque da xeración de novos fondos,
porque precisamente, como o traballo que fixen, coa asunción das tarefas de comunicación eliminouse unha asesoría de Muchas gracias, señor Varela. Señor García. Bueno, bo día a todos. Nada, desde a agrupación de lectores tamén estamos medianamente satisfeitos porque, claro, o gallá tuveramos a galiña dos huevos de oro e puidéramos ter moitísimo máis cartos para facer moitas máis cousas, máis co que nos ven encima. Sin embargo, estamos satisfeitos porque o aumento nas partidas de alumeado para proxectos de eficiencia enerxética creemos que vai supoñer un aforro como o propio proxecto di, eficiencia enerxética, que eso supón que todo funciona moito mellor e se reflicte nun aforro a larga dos veciños e da gasto en enerxía, que é un dos gastos máis importantes dos orzamentos. Tamén temos finalizado o estudo do Pinar, que era unha cousa moi importante para poder comenzar coa súa rehabilitación e nova plantación e sabemos que xa leva moitos anos con esa carencia este concello e necesitábamos meterlle má e contamos con que este ano se poidan empezar a facer eses traballos. Outras subvencións, sí que é verdad que neste concello, como moitos outros concellos pequenos, dependemos moito de subvencións, porque realmente non creo que seña este ano o de aumentar recaudación impoñéndolle máis tasas e máis impostos aos nosos veciños. Creemos que temos que facer así. Hai outras administracións que nos aportan diñeiro para poder facer outro tipo de contemplar tanto persoal, aumento de persoal como as limpezas viarias e moitos outros gastos que se poden encaixar aí e por eso tampouco veñe como un gasto destes presupuestos. Nada, medianamente satisfeitos, ojalá pudiéramos ter máis cartos para facer máis investimentos, pero bueno, é o que hai. Muchas gracias, señor Sardiña. Ben. Continuando un pouco para rematar coa intervención anterior e vendo tamén o ton das intervencións, queríalles dicir algunha cousa que é moi bonito xogar cos números, pero teño que lembrar algún concelleiro daqui que cando ele entrou a gobernar, a partida a que se refire estaba reducida xa a só 5.000 euros. Despois de que, ano tras ano, este concelleiro, que parece ser que agora hasta se cuestiona a súa condición, non se sabe nin a que papeleta pertence, porque foi por Marea de Cabanas por a que foi escollido, unha coalición de participación democrática directa en Marea, para a súa información, que o saben, outra cousa que despois anden enredando con historias que non veñen a conto, non? Pois ese concelleiro conseguiu que esa partida se reducise progresivamente durante os últimos 4 anos antes de que entraran vostedes. E veñen vostedes agora a incrementar esas partidas, é dicir, bueno, pois estou eu aquí e un aforro. Bueno, eu alegrome de que aforren cousas, iso por suposto. O que non me alegro é que os cartos que en teoría tiñan que ir para servizos sociais vayan para vostedes. Iso non me alegro, porque vostedes non están cumprindo a súa función como deberían. Non me parece lóxico, de ninguna das maneiras, que pedíndolles no mes de xullo unha bolsa de sustitucións para a traballadora social, vostedes agardasen a que faltase a traballadora social, despois se fosen a protestar por aí adiante porque en outros sitios non hai sustitución de persoal, cando aquí unha traballadora social, tal e como demandei no pasado orzamento, son fundamentais, son postos fundamentais que hai que ter e que non poden faltar. Entón, claro, é moi fácil vir aquí e dicir, non, é que usted non... Non, miren, eu presento propostas, vostedes xa vin como as atenderon. Faltounos traballadora social varios meses e aquí pois houve que convocar a carreiras, houve que facer tal, e iso que avisei no mes de xullo. Dixenlle, miren, por favor, poñen unha bolsa para traballadora social. Nin caso. Despois van protestar por aí. O pai pechado, o punto de atención á infancia pechado un mes.
Xa lles preguntei que fixeran. Non me souberon responder. Agora din que un orzamento, non un orzamento din que incrementan 20.000 euros. E son suficientes, pregunto-me eu. Son suficientes. Esquécense da limpeza do punto de atención á infancia. Por iso presentamos unha emenda. Claro. E nada, no, usted presente antes, pero vamos a ver, tiven tempo desde 18 de decembro, eu presentei aquí unha emenda, levo la presentada, votaron a favor dela, os membros que están neste goberno votaron a favor desta emenda de facer un calendario. E a día de hoxe ainda non foron capaces de facer un calendario para elaborar os orzamentos. Un calendario realmente participativo, non presentarlle un órgano que é presidente non sei quen, que é o único que importa, decir, miren, veciños ou asociacións veciños, aquí teñen un orzamento. Este orzamento, sacamos unha nota de prensa e dicimos o orzamento é o mellor. Iso foi todo o que fixeron. Entón, non me veñan a min a dicir que nós tivemos orzamento con suficiente tempo. Miren, a xente ten vida e ten conciliación. A ver se o entenden, porque din que son tan de esquerdas, e que pensan que nestas festas que houve a xente ten tempo a andar roendo o orzamento entre os turrón e as pasas. De verdade. Xa lo dixemos 100 de veces. E hai unha emenda presentada nese sentido. Teñan a valentía de aprobala, home. Teñan a valentía de aprobala, outra vez, como xa fixeron en anteriores ocasións. É que é moi sinxelo. E comprométanse realmente coa participación real, porque a participación, quero recordar, é moi importante, é transparencia, que é a publicación do orzamento, que ainda está sen publicar o do 2020 na página web, e control e participación. Control e participación, transparencia, control e participación, son 3 pasos. Non como consideran vostedes, le damos cuenta de lo que hai e ustedes ya harán. Non, miren, por favor, non veñan vendendo motos que non teñen nin idea nin do que están falando, realmente. Se lles interesa, pois facer o que lles dá a gana, pero me parece ben. É a súa posición política. A nosa é outra, claro que sí. Claro que é outra, ten que serlo. Porque é coherente coas ideas que levamos defendendo aquí. Unha e outra vez, como xa recoñeceu o señor alcalde, efectivamente. Pero neste caso, e iso quero yo lembrar, o señor alcalde non son copia e pega totalmente, porque tamén teñen en conta a situación de COVID. E a pandemia. Non son as de anos pasados. As ideas que están nelas, sí. As accións concretas son outras, máis adecuadas á situación real na que estamos. E por iso, yo demandamos concreción tamén investimentos reais. Por que lles pedimos investimentos en saneamento, que haxa para Santa Cruz, a Serra, Reguela, Irís, é dicir, que haxa saneamento, abastecemento? Pois porque pode vir seca, pode non haber auga, porque é necesario seguir saneando as parroquias para evitar o problema da contaminación, etcétera, etcétera. Por que lles pedimos investimento en camiños? Porque os camiños están que dan pena, iso é certo. E tamén non o demandan os veciños. Están nos dicindo que a último bacheado que fixeron pois é unha pena, porque claro, botar un cemento onde hai aglomerado é que de verdade, é que son críticas do día a día, señores. Non sei en que mundo viven, pero iso é a realidade. Iso non é o que decía. Iso, vamos a ver, non é buscar protagonismo, non é moito, é recoller o que nos están dicindo os vecinos.
Había que gastar 10.000 e que non deron gastado 10.000, gastaron 3.000 nun ano de pandemia. Xa non quero saber eu en que sería unha normal. A ver, que estamos falando? Un orzamento ou de acción, do que como se implementa ese orzamento e de cara onde ten que ir políticamente. Non? Entón, iso nós vémoslo, analizámoslo e decimos, miren, aquí están os fallos. Se os queren tomar, pois ben, como van votar en contra, digo unha cousa, é dicir, presentei media hora antes porque antes me contestou o alcalde, xa yo digo así, é o primeiro escrito que me presentou, que me contestou e no que vamos de legislatura. E dixen, bueno, miren, non as tiña feitas, xa yo digo tamén, non me dá tempo para todo. Pero digo, a ver, xa que hai problemas, unha referencia que mira, é un concelleiro que está na corporación e que lle contestan, pois miren, que quero que lle digo, non quise fazer a xunta de portavoces, pero por lo menos contestou, vale? Entón, eu entendo que sí, entón hai que haber unha reciprocidade. Agora, se non nos tratan como concelleiros, se non existimos, se non tal, pois miren, non teñemos dereitos e pode presentar as emendas no mesmo punto, exactamente no mesmo punto. Que queren quitar os dereitos agora, señor concelleiro de Bloque? Para iso está. É dicir, temos dereito de presentar as emendas ata no mesmo punto. E vostede ten o deber de estudalas, igual, e de escoitar os seus compañeiros. Aquí, nesta corporación, que temos o tempo suficiente como para falar e non estar enfadados continuamente entre nós. Vale? Entón, claro, é que é así. Eu vexo así. É que non ten ningún problema. Cal é o problema? Claro, exactamente. Vostedes que non saben ni siquiera non son capaces de apreciar a diferencia dos matices ideolóxicos, efectivamente, que só queren os seus, evidentemente. Só existen os seus. Entón, hasta lles molesta escoitar os seus compañeros de corporación. Ese é o problema que teñen. Non me refiro a vostede, non me refiro a vostede. Entenden o que lles acabo de decir? Vale? Porque esa é a cuestión. Ao final, a cuestión é unha cuestión de diferencias ideolóxicas, vale? E moitas veces, incluso de matices. E de capacidade tamén, que teño claro. Entón, o orzamento é moito máis que andar discutindo carreiras con xente que non entende nin o fondo destas enmendas. Xa yo digo. E nada máis. Moitas gracias, señor Sardiña. Bueno, aclararlle un par de cousiñas respecto á limpeza do PAI, está incluída dentro do contrato da empresa. O incremento que hai de 20.000 euros no servicio do PAI é polo incremento da nova licitación do PAI, vale? Onde tamén vai incluída as limpezas e desinfeccións do centro, ao estar externalizado, de acordo? Respecto á partida de Santa Marta, non solamente é Santa Marta, sino tamén son romerías, festas parroquiais, obviamente, pues, tamén as festas de Santa Marta. Aí vai englobado, nesa partida vai englobado todo. Como se fixo este ano, se vemos que non se gasta ese diñeiro ou non se pode gastar ou se gasta parte e sobra, pois
existen as modificacións presupuestarias que se modificarán e se levarán a onde realmente faga falta, de acordo? Como se fixo este mismo ano. Respecto ao orzamento, bueno, entendo que non lle guste, bueno, non pode chover a gusto de todos. Pero, bueno, é un orzamento que, como indicou tanto o voceiro BNG como da EC, onde se incrementa o gasto e mantenimento do Piñeiral, que agora xa temos o proxecto das actuacións que hai que realizar no Piñeiral, que se vos dará traslado nos próximos días, para que vexan a realidade do estado do Piñeiral, e, bueno, se destinan a él alrededor de 50.000 euros. Se incrementa as partidas de mantenimento viario porque é necesario manter os camiños. Se incrementa o diñeiro en limpezas, en desinfeccións viarias causadas pola COVID, de acordo? Se incrementa o gasto en servicios sociais. Este é o primeiro orzamento que se leva aos traballadores e traballadoras do Concello, que se leva ao foro de participación veciñal. Estamos no camiño da transparencia, de ampliar a transparencia. Este ano é o primeiro en moitos anos que o orzamento se presenta o 18 de decembro. Efectivamente, me gustaría, e temos como obxectivo para outros anos, intentar ampliar ese plazo e que sexan presentados con moita máis antelación. E, bueno, vamos pouco a pouco, pero vamos facendo. O ano pasado xa o fixemos, este ano outro poquinho máis, a ver se para cada ano que ven somos capaces de ampliar moito máis os plazos, porque realmente é un obxectivo que ten este goberno de dar máis tempo á oposición para que vexa os presupostos. En este aspecto non teño problema ningún, señor Sardiña. Entendemos que non son os mellores presupostos do mundo. Bueno, seguramente que en algúns casos podan ser matizables. Bueno, pero son moi bons presupostos para a veciñanza do Concello de Cabanas, donde, sobre todo, se quere dar servicio ao día do Concello. Se prima que os camiños teñan que estar limpos, que estén en condicións, que estén rozados, que o Piñeiral sexa seguro. E as inversións, sí, este ano temos, por fortuna, a disponibilidade do remanente de tesorería, que vamos a realizar con él varios proxectos importantes para este Concello, de acordo? Por lo cual, non teño moito máis que dicir ao respecto sobre as intervencións que dixeron. Realizamos a votación das emendas que presenta, unha por unha, de acordo? Se queres, votamos a emenda número 1. Votos a favor? 1. Abstencións? 3. En contra? 6. Emenda número 2. Votos a favor? 1. Abstencións? 3. En contra? 6. Emenda número 3. Votos a favor? 4. Abstencións? Ningunha. En contra? 6. Emenda número 4. Sí, emenda número 4. Votos a favor. Non, estamos 1, 2, 3, esta é 4. 4, 5, 6 e 7 quedan. A 4? Falta 4, que non a votamos a 4, Vale. Emenda número 4, votos a favor. 1, en contra. 6, abstencións, 3. Emenda número 5, votos a favor. 4, en contra, 6. Emenda número 6, votos a favor. 4, en contra, 6. Perfecto. Pues agradecemos ahora a votación do orzamento de 2021. Votos a favor, 6, en contra, 4. Nos queda aprobado o orzamento do 2021. Pois moitas gracias por asistir ao pleno.